Alors non. Alors non. Alors non. Qui dit études dit travail. Qui dit sintonía Galicia en París. Y hoy es un día especial, Tony. Un día especial porque está con nos Pochettí, pois proclamaches como mellor deportista español do ano 2022. Sí, sigo dicindo, refrendo con datos a quen que... Non é porque seas amigo teu. Non é porque seas amigo meu. Porque, pregúntame, foi o mellor deportista español do ano 2021? Non. Do ano 2022? Sí, porque suma por medallas todas as súas participacións internacionais. Ven de ser subcampeón da final da Copa do Mundo, foi campeón de Europa, sumou medallas en todas as copas do mundo a nivel individual ou a nivel equipo, sen se baixar do podio en todo o ano, nunha temporada enteira. Bateu o récord de España a comezos nos clasificatorios do equipo nacional. Creo que un deportista que non se baixa en ningunha competición do podio a nivel internacional, e non é de unha ou dúas nun ano, senón son cinco ou seis, creo que gañou por méritos propios ese galardón que lle outorgo eu de mellor deportista español deste ano 2022. Michael Alvariño, que tal? Boas noites. Boas noites, gracias, Tony. Algo amigo teu, non? Sí, sí, é verdade que me vende moi ben, eh? Que non é unha cuestión de amizade, é unha cuestión de éxitos deportivos. Pregúntalle cantas medallas suma internacionais neste 2022. Cantas medallas son? 11, son 11 medallas. 11 medallas de 2022. Entre eles o título de campeón de Europa e o de subcampeón da final da Copa do Mundo. Méritos hai, eh? Non hai ningún español que teña este ano seguramente ese palmarés, Michael. Sí, a verdade é que foi un ano espectacular, casi perfecto. Perfecto sería gañar absolutamente todo, pero iso é moi complicado. Pero da verdade é que sí que foi un ano espectacular. Puxeme número un do ranking mundial, é algo histórico tamén para o país e para o tiro con arco español. A verdade é que foi un ano pletórico. A verdade é que xa tocaba, despois de tanto esforzo, que saíran as cousas. É que é dicir, incluso necesitabas, non? Sí, a verdad, sobre todo para seguir confiando en min, que sempre fixe, incluso cando as cousas non salían como teñen que salir, pero parecía que todo se torcía para non conseguir os meus objetivos, non? Pero agora estou convencido de que a cousa vai tirar para diante, e o objetivo de París están entre as miñas cellas, meu objetivo, así que hai que ir a tope. A ver, que hai que facer para estar en París? Eso primeiro. Para estar en París o ano que ven 2023 hai que conseguir unha plaza, sexa por equipos ou individual. Entenderemos que sexa por equipos porque así é máis fácil clasificar. O 2024, sin duda, ser un dos mellores arqueiros do mundo, para xa de que hai que ir, o sea, xa que quero ir con opcións de poder pelexar con calquera unha medalla, que é o meu objetivo desde que me marquei. E como sacada esa plaza por equipos? Esa plaza por equipos ou por ranking mundial ou meténdose nos tres mellores do campeonato do mundo. Uh-huh. Sendo o número un do mundo, como máis ou menos eres agora. Número un ou dous agora? Agora creo que está de número dous. Número dous do mundo. O ranking di que sí, non? Sí, a verdade é que a nivel individual estou top, a nivel de equipos tamén estamos quintos. Hai que seguir traballando, non vale ahora que as cousas salen ben relaxarse. De feito, hai que entrenar máis todavía que este ano pasado este ano. Nada, eu estou confío en que as cousas van salir ben. Hai que seguir nesta línea, sin duda. Ese troco, Pedro, no gran objetivo que é a praza por equipos para que poda haber tres arqueiros españoles neses xogos de París. Ese troco, antes a maior parte das prazas outorgábanse a través do campeonato do mundo. Agora hai un ranking olímpico no que España está moi ben clasificada porque este ano tirou moi ben o equipo español, e de manter esa regularidade quizáis é a forma máis sinxela para... sinxela entre aspas, que se me entenda, para que o equipo poda estar, que sea o gran objetivo, non? Porque garante tres prazas, non? Senón, despois de conseguir unha praza, España, haberá que abrir outro proceso, e xa sabemos o que pasou no último, non? Sí, ao final hai que intentar conseguir a plaza por equipo, ser o mellor tanto para España como, sendo egoísta, para min a nivel personal, non? Entón, penso que o equipo está forte, calquera que entre no equipo vamos a facer un bo traballo, hai que seguir confiando e sobre todo non relaxarse a nivel de entrenamiento e todo eso, pero estamos quintos, non é que seña casualidade, non, ao final este ano tamén fixemos un moi bo traballo,
hai que seguir mantendo o nivel o ano que ven. Está claro que é máis fácil é por ranking mundial, pero hai que tentar conseguir unha medalla no campeonato do mundo. Creo que somos un país a ter en conta, estamos demostrando a nivel por equipos este ano a nivel individual. Eu penso que hai opcións. Sí que é certo que hai que seguir confiando e sobre todo entrenando, non vale relaxarse en ningún momento. Pedro, foi un gran ano no Deportivo, pero claro, é que ese gran ano tamén seguramente o necesitaba Michael polas axudas, non? Para poder manter económicamente nun deporte como tiro con arco o camiño cara a París 2024. Non está demasiado claro como se van estructurar aínda, pero ese título de campeón de Europa pues, permítelle seguramente entrar nun ranking alto, non? Dese plan A que tampouco está moi aínda definido, porque isto nun deporte como tiro con arco é moi importante. Sí, claro, ao final eu creo que vai haber ADO, en teoría si mo dixeron, pero non se sabe todavía oficialmente, non? Eu conto con eso, obviamente, pois eso é o que buscaba neste ano, ser campeón de Europa ou entrar entre os seis mellores para poder entrar no planado e poder pensar en preparar os xogos de París 2024 o mellor posible. Se non chego a ter a beca, a verdade é que a cousa se me complica moito e non podo estar pensando en París. Obviamente, claro, Ahora ao ter ese gran resultado, teño, digamos, as axudas económicas para poder ir hasta París. Senón, claro, eu non podo estar sempre dos meus aforros metendo cartos. Ao final, senón non podo vivir, non? Falando de aforros de material, que importante foi, Michael, porque o ano pasado, e hai que lembrar que nese proceso de loita pola praza de Tokio no campeonato do mundo, houve moitas dificultades para Michael no aspecto de incluso de material, non sei se mala sorte ou, bueno, en moitas ocasións, pois chegando sin un material óptimo ou 100%, nese troco que fixeche, que valor ten tamén nese resultado deste ano 2022? Sí, a verdade é que o 2021 parece que todo se deu para que non saliran as cousas. Tira algunha marca coreana que se chama Gunanguin, rompeume un arco casi en cada serie internacional. A verdade é que foi fatal. Ese mismo ano cambiei xusto despois da Copa Mundo de París de marca, unha marca que se chama Hoyt, que é americana, porque xa estaba, digamos, mal mentalmente, xa non confiaba tampouco no material, non? Ao final ese ano ganei o Campeonato de España, no Campeonato do Mundo quedei sexto, este ano pois foi espectacular. Eu penso que a verdade é que o cambio de marca tamén me axudou moitísimo. Penso que agora mismo é a mellor marca para tirar, porque de momento tocamos madeira, non pase nada, non rompa nada, non me dá problemas. Entón, ao final, dame confianza para poder solo centrarme en tirar ben, non? Tenemos que preguntar algo por esa final da Copa do Mundo, sí, que foi o único que logrou empatarlle dous sets ao coreano, que Pedro, estou falando de memoria. Creo que, no, aparte de que chegou a gran final contra Michael, creo que de 21 frecha que tirara unha cousa así 20 veces. Viña tirando de unha maneira espectacular. Así é difícil gañar, Michael. Sí, a verdade é que Kim Bujin está un pequeno pasiño por encima do resto dos arqueiros a nivel mundial, hai que reconocelo, casi a perfección en persona, non? A final sí que eu notaba que ele estaba nervioso, eu tamén non estaba, pero a verdade é que estaba confiado en que podía loitar con él, non? O que pasa é que cando empecé a tirar parece que as frechas non entraban no 10, entonces claro, empezaba a poñer un poquinho máis nervioso, porque claro, tirando as frechas ben, que non vean o 10, con unha persona deste nivel non podes, hai que meter no 10, senón ao final se xa empezas perdendo 4-0, cousa complica, senón despois sempre xa parece que entraron e intentei pelear ya ata o final, non, ao final non me rindo hasta que acaba unha eliminatoria. Ahora o noso marcador está 1-1, en 2016 gañei eu, este ano ganoume el, e ahora toca entrenar máis duro todavía para intentar acercarnos un pouquiño ao seu nivel, non? E agora en 2023 terás algún cara a cara con él, que coincide. A final do Mundial, mira que ben era, eh? A final do Mundial non estaría mal. Sí, a verdade é que hai outra vez oportunidades, teño ganas de volver a enfrentarme a él, porque agora sinto-me preparado para gañar ya calquera, xa non só por estes resultados que estou tendo, non, senón porque tamén me noto a nivel mental moi ben, a nivel físico tamén, a nivel técnico pois mellor que nunca. Entón agora sí que creo, estou convencido de que podo lutar con él por calquer medalla, non? Entón ao final iso que me motiva para entrenar todavía máis do que levo entrenado hasta agora. Para darlle un poquinho de caza. Ahora toca traballar un poquinho rounds clasificatorios que me quita un poquinho de ventaxa. Vamos a intentar achegarnos ao máximo a él.
unha curiosidade, coincides en moitas probas, en moitas viaxes, non sei se incluso en hotéis, que tal rollo logo tes co teus grandes rivais, co coreano e co resto, basicamente asiáticos, que son os teus rivais fundamentais? Tes comunicación con eles? A verdade é que me levo moi ben con eles, ¿sí? Con Kim Bo-jin especialmente me levo ben. A verdade é que é un rapaz que bueno, é moi profesional no sentido de que, bueno, o seu país é como aquí o fútbol, non? É un dos mellores, se non o mellor arqueiro do mundo ahora mismo, pero é super humilde. Ao final é como falar comigo, non? Eu falo con el, pregúntolle cousas de material, pregúntolle pois a forma de adestrar, uh-huh. Todo, ao final é super humilde. De feito, eu a veces levo o xamón, el traeme lamian, que cousa, é algo coreano. Que é o que che trae? Como uns espaguetis que se chaman lamian, parecese como os que venden no Eroski, pero bueno, non é parecido. Estilo noodles, unha cousa desa. Sí, algo así, pica un montón, porque ao final os coreanos gustalle moito picante, pero bueno, facemos así. Cambia o xamón por iso, non está mal. Eu non o cambio, Michael, eu o xamón por iso non o cambio. Faz os noodles con xamón. Eu tampouco, pero... Eu tampouco, o que pasa é que para eles é algo, claro, é algo único, encantalles, entón, claro. Tens que traerlo ás Pontes, hai que facer unha proba así internacional. Sí, a verdade é que ahora falaba co meu adestrador, o presidente do meu club, a ver se a cousa vai para diante, nos fan unha sala aquí no club, que en teoría está concedido o tema e vai ir para diante. Pois comenteilles a ver se podíamos traer a algúns arqueiros así top a nivel mundial para inaugurar, e máis para o mismo tempo pois darlle visibilidade ao tiro con arco, claro, en Galicia e en España, para que vexan que bueno, aquí en Galicia tamén temos nivel, non? E que ademais é que televisivamente é espectacular, engancha moito velo. Sí, a min sí. Sí, a verdade é que é un deporte que cada vez se está facendo máis profesional, e sobre todo esta última final de Copa do Mundo e as competicións internacionales están facendo máis parecido a outros deportes, rollo tenis ou sí, este tipo de deportes, ou badminton. Hai un montón de xente que ven ver e todo eso. Ahora a ver se en Galicia e en España seguimos subindo un poquinho o nivel, e vai todo de cara ao profesional. Eu sei que a nivel internacional, seguro. E agora estás na casa, que estás? ¿Botado a andar xa de relax ou estás a traballando? No, eu agora estou entrenando outra vez a tope. Toca pretemporada, despois da Copa do Mundo de México. Fixen unha semana de vacacións que me deu o meu adestrador, chegamos o martes, pois ata o domingo, o lunes outra vez tocou volver á carga, así que cada vez toca dalo todo. Ahora que temos o nivel, non vale relaxarse, senón todo o contrario, non, hai que traballar máis para intentar mellorar un poquinho. Pero solamente físico ou xa collendo arco tamén? No, con arco a tope. De feito, xe tirei 301 flechas, Antonte 384, nada, hai que darlle. ¿Cantas tiras cando adestras un día? 300. Ahora mínimo 300, sí. Vou intentar entrenar unhas 400 e algo todos os días, porque penso que de cara ao meu objetivo é importante. E tiras algún así en plan relaxado, dicindo, vou tirar por tirar, ou todas na tensión da competición? No, estou intentando tirar, porque se queremos mellorar toca... tirar as perfectas, entón cada flecha intento tirar a perfecta como se fora unha competición, e a nivel técnico facer a execución perfecta, non? En ese caso, levas conta de estadística, puntuación, ou tiras e non niso, simplemente fixándote, como dis, na técnica, en esas cousas, ou fades ás veces rankings e cadros estadísticos? A ver, normalmente cando marcamos o objetivo, por exemplo, de cara a este ano, que xa considero que xa pasou, non? Pois o ano pasado, vai por diciembre, máis ou menos, marcamos nosos objetivos de cara a 2022, non? Que era ser campeón de Europa, facer máis de 690 puntos, non? Que para poder, digamos, ser campeón de Europa, había que intentar facer unos 690 ou 670 e moitos no round clasificatorio, facer un promedio de tres flechas de 28,3, 28, de 28,3 para arriba, non? Daquela, digamos que o máis probable é que conseguir os meus objetivos, porque, bueno, o meu adestrador fixo as estadísticas e todo eso, uh-huh, pa conseguir o objetivo, e ao final había que facelo nun clasificatorio os 690 puntos, o sea, antes de unha competición internacional, eran unhas competicións internacionales, intentar facelo, ou se non facía, pois a chegarme o máximo posible, non? E fixen, pois, 680 algo puntos, penso que foron dúas ou tres veces este ano, a nivel internacional,
e logo o promedio de 28 algo, pois fixe no penso que todo o ano. Entón, ahora de cara a 2023, toca volver a sentarse, marcar objetivos outra vez, ir a por eles. Obviamente, unha vez que facemos as estadísticas, pois hai que entrenar para conseguilo, que é pois facer entrenamentos cunha diana máis pequena que do que se compite, eu que sei, meterme máis presión, bueno, facer equis exercicios que ao final todo é encaminhado de cara ao objetivo final, ¿no? E traballo psicolóxico, segues con un plan de traballo con alguén que te axude, que te asesore psicolóxicamente tamén cando estás neste período no que non hai competición? Sí, claro, eu traballo cunha psicóloga que se chama Cristina, que é de, bueno, é de Madrid, da Escuela das Emociones, se chama a súa empresa, que era unha das profesoras da miña parella tamén é coach, era unha das súas profesoras, me recomendou, empezamos a traballar pois o ano pasado, aquí estamos. Entón, eu mínimo dúas veces ao mes faigo sesiones por videoconferencia con ela, e marcámonos pois, o objetivo a facer nesas dúas semanas. E ainda que non haxa competición, isto é constante durante todo o ano, igual que caibas ao gimnasio, por exemplo. Sí, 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 isto durante todo o ano. Obviamente, cando estou vacacións non, porque digamos que... Hay que desconectar. Aparto o tema do arco, claro, hai que descansar. Total, hai unha semana, tampouco dá tempo moito. Tampouco tens moitas vacacións. O convenio do arqueiro non é bo. O arqueiro é curto, en ese sentido. Sí, a verdade é que é jodido. Págase pouco e traballase moito. Este ano solo descansei 7 días de tirar esta semaninha. Entón, a verdade é que xa se acabaron as vacacións. Pero en bueno, todo o ano, ao final, 17 tamén, días, tenos contados, 17 días en tirar en todo o ano. Sí, sí, sí. Sí, sí, 17 días en agosto, desde o martes que cheguei da Copa do Mundo a todo domingo. O sea, esos foron os meus días de vacacións. O resto do ano, bueno, estou 23, a tope. Como todo mundo, ao final. 23. Pero incluído sábados e domingos. Incluído sábados e domingos. No, bueno, no, como todo mundo. Hay que falar con sindicato. E aquí asuntos propios. Pedro Pablo ten un convenio moi bon, que che dé unhas clases para explicar a Xaquín como se fai. É o mesmo que o que ten Toni, por cierto. Pero ele usou mellor, ou entende o mellor. Entendo mellor, seguramente. Entendo mellor. Pues nada, Michael, un placer que estuvieras con nosotros, sonando contraataque de nuestro particular Galicia en París. Es una de nuestras grandes bazas. Ya sabes, Toni Sánchez debo título de mejor deportista español do ano, ¿eh? Ojalá o país también me odea, pero de todas formas agradezco un mogollón por darme oportunidad de estar aquí. Nada, salir de tiro con arco también en la gallega. Muchas gracias, una aperta, Michael. Chao, chao. Michael Alvariño, un fenómeno, verdade, que nos encantaría por todo o que pasou, ademais, sí, pois home, que, claro, que tivese ese premio nos Xogos Olímpicos. Xa foi olímpico en 2016, xa é campeón de Europa, xa ten un montón de medallas internacionais, pois por que non soñar con esa medalla nos Xogos de París? Encantaríanos que poda ir Miguel, que poda ir o equipo español, porque seguramente habería outro galego, que é Dani Castro, que tamén está loitando, que xa foi olímpico en Tokio. E se Michael mantén este nivel, creo que vai ser unha opción de medalla nese Xogos de París en 2024. Contoche algunha cousinha máis. Sí, Mundial máis. De 470 de vela, hoxe non foi unha boa xornada, asinaron un 18º e un 15º, baixaron a 8ª posición da xeral, están un pouco lonxa, 19 puntos das medallas. E como vai o seu rival? España, o barco de Jordi Xammar e Nora Brugman, son cuartos nestes momentos, 18 puntos por diante. Está a cousa moi igualada, durante 2 días foi por diante Nico de Jordi, pero a xornada hoxe foi mala para o barco galego, baixaron esa 8ª posición. Aquí casi o máis importante, ten 7 puntos de marxe sobre un 10º, porque hai que estar na medal race, que é na regata final, que eu creo que é igual que no europeo, seguramente para Nico e para Silvia Mas este era un gran obxectivo no Mundial. Resta a xornada de mañá, 2 regatas, o sábado a medal. Ademais rematou con un, digamos que agridoce sabor de boca o campeonato do mundo de Ickfoil para sí. Tomás Vieito, 32º. Creo que seguramente lle gustaría estar un pouco máis adiante, pero manténse no grupo 1. Que iso significaría estar nos Xogos Olímpicos. Non estar non... nos Xogos Olímpicos, porque ademais houve un regatista español claro, que foi por diante, pero si as axudas económicas, cos que falábamos de Michael, non é o mesmo estar no grupo 1 que no grupo 2 de cara ao plan olímpico da Federación Española de Vela. Por tanto, nese sentido, pois mira, logrou salvar, por exemplo, esa situación. Esta fin de semana temos o campeonato de Europa sub-23 de judo cunha galega, con Noelia Insua, que creo que pode estar loitando polas medallas. A próxima semana estará nun gran slam Laura Vázquez, tamén buscando puntos
valedeiros para a clasificación ao ranking olímpico, e en nada temos tamén unha das grandes citas, Pedro, que nos ven por diante, que é o campeonato do mundo de taekwondo cun equipo galego con moitas opcións de estar no Mundial, e sobre todo hai un galego que é Iván García, que está loitando por se meter, falta moito aínda, sí, o ranking moito, mundial queda falta moito, pero está entre o cuarto e o quinto posto. Os cinco primeiros teñen praza directa, que iso é moi importante, tendo en conta o nivel que ten agora mesmo o taekwondo español. Rematamos coa información olímpica por hoxe.